O importante terreno xogo é unha aculturación de transición entre outras dúas etapas fundamentais, o cal quero dicir que o terreno xogo para Galicia tamén é fundamental, que é o mundo galaico romano e a colonización monástica medieval. Díaz Martínez, este Pablo Díaz, di entre a indiferencia e a mitificación, porque é certo que o mundo xogo no conxunto da historiografía hispánica, diría casi peninsular, pasa desapercibido, a cabalo. Todos estudiamos, supoño que siguen estudando, en que non vin os últimos libros que xa agora estudiamos, é posible que non, que os suevos é un pouco que...